Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo estades? Bueno, quería aproveitar que estou dando aquí un paseíño. Está un día espectacular, para falarvos do taller que imparto de visión extraocular os sábados. É un taller intensivo no que imos como facer como varias sesións de visión extraocular nun solo taller, non? Quero recalcar isto porque, a ser un taller intensivo, necesito moita implicación por a vosa parte para que sexa frutífero, igual que eu fago este taller cun grupo reducido de persoas para poder atenderos ben e poder traballar millor, non? Entón, os nenos que veñan ao taller van a salir vendo ca súa visión extraocular, porque eles o teñen facilísimo. Eles non son seres tan mentais como nosotros e teñen activado esa parte do cerebro, que é a parte dereita, predomina en eles a parte creativa, intuitiva, que está conectada co mundo sutil, vale? E que para eles non é difícil poñerse a ver, non o cuestionan. Nos somos seres que cuestionamos todo, ou pasamos todo por noso filtro lóxico. Entón, claro, eso supón que, según as nosas crenzas, pechémonos moitas veces a ver certas cousas que están aí para explorar, non? Entonces, bueno, invítovos a estos talleres. Son talleres que oímos pasar moi ben, porque, lóxicamente, se estás nun mundo de nenos, o tes que pasar moi ben, pero tamén imos a traballar.